Ali, Marta, parece en outro lado. Despois de mí. Vale, creo que se me escoita xa, non? Bueno, pois simplemente quixemos no programa desta xornada facer unha pequena pausa nos formatos, no, de debate. En primeiro lugar, levantarnos. Neste caso, eu vou bailar e Marta vai falar. Non, o que quixemos foi facer unha rolda de presentacións. Evidentemente, as persoas de Escena Galega coñecedes os nosos proxectos, pero sempre está ben un pouco celebrarnos e, sobre todo, explicar de cara a fora pois que facemos moitas cousas e tentamos facelas ben. Bueno, entón, simplemente, co gallo deste 20 aniversario, centramos estas presentacións en tres dos proxectos de dinamización sectorial pois que nos consideramos máis importantes. Nada, Marta máis eu imos falar un pouco dun proxecto do que xa se falou aquí. A mí me causa moita emoción que a maioría da xente que estades aquí estades máis ou menos implicados en Camiño Escena Norte. Esther Carrodeguas acaba de empezar o proceso de Iribarne nunha das residencias. Marta participou no itinerario, Agadic é o financiador principal, Begal Saroski as deputacións. Bueno, nos enche de alegría ter chegado a tantos sitios. E o que é Camiño Escena Norte é un proxecto de intercambio cultural entre Galicia, Asturias, Cantabria e Euskadi e a quinta comunidade, que é Navarra, que neste ano foi comunidade invitada e xa no 2023 podemos anunciar que será o quinto territorio implicado no proxecto grazas ao financiamento do Goberno de Navarra. O que pretendemos en Camiño Escena Norte, que ten dúas grandes patas, o itinerario de Constelacións, que é un circuito de intercambio, as compañías galegas xiran fora con estrategias sostibles de distribución, xoves, venres, sábado e domingo, e volves. Eso tamén nos permite que nun proxecto que é absolutamente itinerante tentar traballar tamén no territorio, facendo accións de mediación, encontros, etc. E despois unha parte que chamamos Camiño Expandido, que é toda a parte de mediación tanto cos públicos como de posta en relación dos e das profesionais destes territorios, que é evidente que non había un proceso de colaboración. Un dos proxectos que máis queremos é ese rede de estancias de creación cruzamentos, son estancias de residencias de creación que teñen, digamos, como factor que teñen que ser alo menos de unha compañía de cada unha das comunidades implicadas, e despois está ese encontro que facemos no vello cárcere de Lugo grazas ao Concello e á Deputación, que dende o minuto 1 entenderon que era Camiño Escena Norte, que é esa Habitación Pregna Pro, que neste ano puxemos a 70 e pico axentes profesionais dos 5 territorios en contacto, dende compañías ata programadores e programadoras, distribuidores e distribuidoras, etc. Eso é un pouco Camiño Escena Norte. Nesta quinta edición, sempre os cartéis son parte de unha das imaxes dun dos espectáculos. Este é unha imaxe do espectáculo Como un suspiro, de Ruido Interno, de Cantabria, e un pouco recollimos, digamos, a nosa esperanza nesta cuarta edición, neste lema: crecen las sonrisas, medran os sonrisos, crecen les sorrises, e en euskera, iribarreak loratzen, que, bueno, pois esa idea de que o proxecto está medrando e, aparte, por fin podemos vernos as caras. As claves da quinta edición: 5 territorios, 5 semanas, vai haber un aumento de programación, e, bueno, dar as grazas á inmensa rede de financiadores e financiadoras, 14 vías de financiamento en total, que a nivel de xestión entenderedes que nos queremos cortar las venas a veces, pero moitísimas grazas. Gobernos autonómicos, deputacións provinciais e forais, Begal Seroski, Ministerio, INAEM, SGAE e 40 entidades locais que colaboran no proxecto. Temos aínda por sair do forno o After Movie, que se chama agora, ese vídeo resumo, pero imos lanzar este vídeo promo no que ides ver un pouco cales serán esas 15 compañías en xira e un pouco os conceptos principais do que foi a cuarta edición de Camiño Escena Norte.
Bilbao, en Arrobia Esquena. Bueno, pois para nós é unha oportunidade de sacar o traballo fora, de seguir visibilizando a peza e tamén, sinceramente, de facer o trimestre, porque parece unha tontería, pero non, o sea, de repente entras nunha rede desta e pois ese trimestre faz os bolos mínimos necesarios pois para que a compañía se sea competente. Que é verdade que a distribución moitas veces depende deste tipo de redes, de formatos para poder xirar os traballos, non? Entón, bueno, nos agradecer o acompañamento que recibimos, bueno, aí sempre coa xente de produción, un maravilloso anfitrionamiento, e tamén agradecer o traballo que sabemos que supón que intuímos, pero que tamén nos chega que supón pois poñer en marcha unha rede así. Outra cosa que a nos pareceu interesante foi que estivemos en espazos moi diversos, que ten os seus pros e as súas contras, pero como pro foi fantástico poder chegar ao grupo ao público tanto de Laredo como de Solares, porque non teríamos chegado ali, xa igual aos outros lugares tampouco, pero dende logo ali tería sido moito máis difícil. Nós traballamos para o público, entón poder chegar a todo tipo de público, a todo tipo de lugares, pois é o que queremos facer, non? Creo que é así, non? Xa, suficiente que... Toda a información ¿Alguna está pregunta? Toda a información está en estrenanorte.com, nas redes sociais de @estrenanorte que están excelentemente elevadas. Ali está Noelia, que leva as redes sociais. Somos todos unha gran familia, cousa que é moi emocionante. E simplemente abriremos, no ano 2023 vamos a adiantar todo o proceso de produción unhas semanas e abriremos a convocatoria de espectáculos, seguramente non. Ten que ser a comezos de febreiro. E nada, moitas grazas. Imos á seguinte.
parte do espello, de reflectirme, mira isto que estás facendo ben, mira isto que tamén estás facendo mal, e sobre todo eu penso que polo menos no meu caso serviu moito para entender a nivel de organización, de previsión, de xestión ao futuro, que cousas eu estaba facendo mal. Penso que funcionou tamén como un psicólogo de alguna forma, non? Oxe que estou así un pouco de psicología de acompañamento. E quería dicir tamén que nos dous casos, tanto no caso de Nines como no caso de Fernando, máis desde a xestión, foi un acompañamento que tivo pouco que ver, cousa que eu agradecín, co neoliberalismo, co capitalismo, senón co humanismo, non? Que penso que foi o interesante para min, foi que o enfoque das nosas conversas, das nosas xuntanzas, non era meramente empresarial ou empresarialista ou numérico, senón que xustamente me estaban acompañando e que se ti non eres así ou se ti eres desta maneira, terás que desenvolver a túa actividade empresarial desta maneira. Eso para min foi moi bonito porque non sei se tería aceptado a outra forma tampouco, porque tampouco son moi así, non? E pouco máis. Penso que é bonito que alguén te acompañe no camiño, é moi de agradecer que xente comparta contigo as súas ferramentas, sobre todo cando hai unha asociación que vai por detrás, que é un programa xestionado de outra maneira, non? Que é un ofrecemento e ti dis, ostras, que ben, non? Que chega isto, nada máis. A nos pola nosa banda tamén gustounos moito que se nos convidara a facer este tipo de programas, xa que outras veces, aparte de que o noso traballo é traballar e facer estrategias e seguir e acompañar a quen nos contrata, non? Pero se nos contactou outras veces para facer formación. Cando faz formación ou cando faz cursos, preparas cousas, conceptualizas moito, non? Ao final centraste nas generalidades, nunhas pautas que non responden ás necesidades das 6, 15 ou 60 persoas que están na sala. E iso para nós foi a diferencia e o enriquecedor, creo que desta experiencia tamén para nós, non? Ao final, dicía Fran antes, non hai unha receita para... Non todas as receitas funcionan para todos, nin para o mesmo lugar, nin para o mesmo festival, nin para a mesma compañía, nin para o mesmo espectáculo, e tamén que non todos temos as mesmas ferramentas. Ao final, estamos falando de empresas unhas veces unipersonais, outras veces festivais moi en precario ou proxectos que están comezando e que non dispoñen dos recursos necesarios. Eso non quere dicir que o podas facer ben ou mal, senón que o terás que facer como poidas, non? Entón, nese sentido, o noso papel foi, primeiro, está moi ben eso de poñer o espello, non? Nos coñecer a realidade, pero facendo ese autoanálise pola súa banda, non? E moitas veces que eres, que queres ser, pero ser consciente de que estás facendo, como estás facendo e como o podes facer. E imos axudar a ver como se poden facer as cousas. Sí, a perspectiva é moito dun sector precarizado, uno que a mesma persoa ten que desempeñar diferentes roles, entonces para nós era moi importante facer un enfoque de guerrilla, non? De como ti podes facelo todo e podes facelo ben tamén. E tamén invitar a analizar o que estás a facer, quenes son os teus públicos, a quen te dirixes e como queres dirixirte a eles dun xeito profesional tamén, non? Porque ás veces estamos a facer as cousas por intuición, pero tamén é moi importante sentarse a pensar, a analizar, explotar o que estás a facer ben, que moitas veces moitas compañías dicen non o fago porque non o fago ben, pero logo ves as súas redes, a súa comunicación e hai moitas cousas moi ben feitas por intuición. Entonces é unha forma moi interesante de traballar en conxunto, de analizar e de ofrecer esas ferramentas para que podades seguir rodando porque é necesario, porque a comunicación é moi importante no sector no que nos movemos e traballar cos nosos públicos, que poden ser moitos, desde institucións ata programadores e ata o público final que merca unha entrada, non? En que ven a vernos. Entón, nada, que foi moi constructiva a experiencia tamén desde a nosa parte.
Genial, seguimos, sí, sí. Gracias. Para non dar sensación de presa, non? De que temos que marchar. Seremos breves, pero sentadas. Bueno, é fantástico todo, así, as cousas que se van escoitando de como as compañías de teatro fomos aprendendo ao longo de tantos anos, non? En Escena Galega estamos un abano moi diverso de compañías e profesionais. Esa formación de xestión, a formación empresarial, en definitiva, e de xestión, moitas veces vais adquirindo a base de descoñecemento, de golpes que levas, de sancións que recibes, e entón, pois vamos aprendendo un pouco así en colectivo. Relativamente hai pouco, a ver, a cousa dun ano, saiu nunha asamblea xeral a cuestión de que temos que ter un plan de igualdade, non? As empresas, aquelas que teñen máis de 50 traballadores ou traballadoras, teñen que ter un plan de igualdade, e aquelas que non, pois temos que ter un protocolo contra o acoso sexual ou acoso por razón de sexo. Non sabíamos nin como se chamaba exactamente este protocolo, non? Evidentemente, claro, pois todas as integrantes de Escena Galega dixemos, claro, temos que cumprir a lei. Ademais, con un tema tan sensible para nós, non? Nós somos un sector profesional moi sensible a estas cuestións, e entonces pois puxémonos mans ahora. Foi algo que se decidiu unánimamente, lembro perfectamente, na asamblea, e bueno, aquí, como a proposta un pouco salira de chebre, eu non lembro ben se foi a través da xunta directiva ou despois se mirou en asamblea xeral, nós tiñamos unha experiencia de traballo e colaboración previa con Promove Consultoría, hoxe aquí representada por Fátima Rodríguez, a quen moitas e moitos xa coñecedes polo traballo que levamos feito. Precisamente en todos estes proxectos de mediación, de intervención transversal, de tantas cousas que se foron falando aquí, para nós será pois, un lugar coñecido, un lugar que sabíamos, o sea, un grupo de mulleres que conforman esta consultora tan especial, que coñecen o noso sector, saben o que é o teatro, saben o que é cargar, descargar, estar antes da función, xestionar, emitir facturas, non entender, o sea, saben, son moi coñecedores da nosa problemática e, bueno, en aquel momento, ante aquela actitude tan positiva de, para nós é un reto desenvolver un protocolo contra o acoso sexual e o acoso por razón de sexo para a Escena Galega, como entidade aglutinadora de pequeniñas empresas, non? De empresas casi, sabemos que formamos un grupo de empresas casi familiares, non? De un perfil familiar, na maioría dos casos, ou un individuo que ten unha compañía, ou empresas pequenas, en definitiva. Era un reto por ser algo novidoso, incluso a nivel estatal, e foron adiante con nós. E agradecemos sempre públicamente este compromiso, especialmente porque en cuestión de financiamento non tardamos en ir petar a Secretaría Xeral de Igualdade, Diego lembrarase, e fomos alá e automáticamente fomos recibidos con unha maravilla, un aplauso. Que iniciativa tan boa, pensar nun protocolo das artes escénicas tan específico, tan adaptado, o sea, que leve un proceso de traballo que realmente se adapte a nós e que non pase a ser un protocolo que baixas un arquivo de internet e xo tes no caixón para presentalo cando xo pidan, non? E que se adapte a nosa realidade, pero realmente este financiamento tardou en concretarse, non? De feito, o sea, aínda está por ver cal, como se di, o apartamento este do orzamento para cubrir este custe, estamos contando, e de novo agradecemos esta implicación, porque a pesar de que isto non está garantido, ese pagamento, Promove segue traballando no noso protocolo. Tamén en asamblea nos demos rapidamente de conta de que era unha cuestión que non só nos debía competer as compañías,
non? A parte empresarial. É unha cuestión sectorial. Na nosa actividade entran moitos axentes, actores, actrices, intérpretes de todo tipo, as empresas, o persoal dos teatros, persoal técnico, persoal de xestión incluso, entón, programadores, entón, foi algo que quixemos abrir tamén ao ámbito da música, tendo moi claro que non o abríamos o campo audiovisual, non? Que para nós é realmente un contexto moi diferente, pero todos aqueles axentes que participan na actividade escénica consideramos tamén desde Escena Galega como un pouco entidade que promove collendo o termo, que lidera, vamos a utilizar, a proposta, a elaboración do protocolo, pois parecíanos importante. Xa para rematar e pasarlle a palabra a Fátima, que seguro é a que máis vos fará, a parte máis interesante da exposición, aínda temos por resolver unha parte importante do financiamento que vai ligado ao sentido que lle vimos ao proxecto, que é que unha vez que se elabora ese documento de 20 páxinas ou o que sexa, a que todas as compañías que formamos parte de Escena Galega pois poderemos dicir, eu xa teño o meu protocolo contra o acoso sexual e o acoso por razón de sexo comigo, xa yo transmito a todas as persoas que traballan ca nosa empresa, a todas as empresas que nos dan servizo, etcétera, etcétera, etcétera. Unha vez que teñamos iso, ese documento é moi importante por dúas cousas. Primeiro, porque é de carácter preventivo, porque nós traballamos nun sector, como dicía antes, sensible, xente que entendemos situacións e tal, e por outro lado tamén ten un pouco este carácter de observatorio, porque aí detectaremos realmente que casos se dan, porque se dan, e saberemos do que estamos falando, pero todo iso hai no que atender. Aí cando falamos da parte da asistencia técnica, que en Asamblea tamén decidimos en Escena Galega sacala, o sea, que fora algo externo, que se xestionara por unha comisión técnica allea, porque nós pode ser que nos coñezamos inmediatamente, que de repente, o sea, ten que ser algo que se xestione desde fora, e esa parte é o que faltará por xestionar, e iso vai ser, por financiar, perdón, eso será o máis interesante. Pode ser que unha vez que teñamos o protocolo saian mogollón de casos, porque non hai protocolo, non somos conscientes dos casos, non? Só escoitamos ruxe e tal, ou pode ser que non haxa tantos como esperábamos, porque xa o propio protocolo funciona como prevención destas situacións, non? Bueno, sen máis, paso a palabra a Fátima. Eu dixen todo o que tiña que dicir, non? Gracias. Dixo tanto que, bueno, para mí sempre un placer ter a Patricia así como introdución da miña charla, porque sempre fala moi ben de Promove. Pouco máis, moi ben explicado todo, o máis importante, e eu pola miña parte simplemente comentar en que punto estamos, non? Que era un pouco do que se trataba a miña intervención. Tamén o problema de ser a última é que vou intentar reducir moito, porque xa sei que estamos fora de tempo e entón sempre me toca a min recortar, pero explicaches todo tamén, que non me vai levar nin 5 minutos. Dicir o que teño que dicir. Vamos a ver, por un lado, efectivamente era un reto, vale, isto é o máis importante do tema do protocolo. Dicir que e tamén é importante, non sei cantas persoas das que estades aquí, tedes empresa, sabíades que o protocolo é obrigatorio, así como un plan de igualdade é obrigatorio a partir de 50 persoas, un protocolo contra o acoso sexual e o acoso por razón de sexo é obrigatorio, aínda que teñamos unha persoa traballadora. Ten sentido un protocolo cando temos unha persoa traballadora? Despois está o sentidiño común, unha cousa é a lei, e aquí hai unha lei, 3/2007, concretamente o artigo 48, que é o que di que temos que ter estes protocolos, pero moitas veces tamén é certo que estes protocolos, e o sabemos por experiencia, non só os protocolos contra o acoso sexual e por razón de sexo, sino tamén os propios plans de igualdade quedan nun caixón, vale? Se teñen, e o que decía Patri, chega a inspección, onde están, pois está aquí. Ata que punto coñecemos e nos rexemos polo que din esos documentos, bueno, pois eso é outra cuestión, e o digo como consultora frustrada, vale? Porque si traballamos moito en facer este tipo de documentos e a nosa frustración é que eses documentos están simplemente para poder presentar. Aquí non, aquí tiñamos claro que queríamos traballar e que queríamos que este protocolo funcionara, pero non sabíamos ata que punto podía
ter sentido que cada unha das empresas, porque foi algo que sí que nos plantexamos inicialmente, ao mellor facer un protocolo modelo para que cada empresa poda coller ese modelo de protocolo e facer o seu propio protocolo internamente, e teríamos, bueno, pois moitos protocolos adaptados ás distintas casuísticas das microempresas, porque esta é a realidade, non, do sector das artes escénicas. Insistimos en que aquí tamén se decidiu, como decía Patrick, o sector audiovisual quedaba fora, pero bueno, as características e as casuísticas das empresas das artes escénicas son as que son. Entón, aí nos propuxemos un reto moi ambicioso, e digo isto con coñecemento de causa porque sería o primeiro caso en España de facer un protocolo destas características a nivel sectorial. Isto é un reto e isto tiña unha complexidade. Unha complexidade, primeiro, porque non está concebido para facerse individualmente a nivel de empresa, e segundo reto, porque todos os protocolos que estivemos vendo, e isto forma parte un pouco da primeira fase deste proceso que fixemos nós, que foi unha investigación. Que protocolos temos? Os protocolos que habían eran de empresas, non eran de sectores, e segundo, os modelos que temos do propio Ministerio e todos os que hai por aí non están adaptados ao sector cultural, e moito menos ás artes escénicas. Entón, cando hai que tipificar os casos de acoso sexual e, sobre todo, os casos por razón de sexo, que son dúas cousas distintas, están pensadas sobre todo para empresas de outros sectores, oficinas, construción e demais, pero non para as artes escénicas. Por iso era un reto. É un protocolo moi ambicioso por ese enfoque integral que lle queríamos dar, porque ademais podía ser unha referencia a nivel nacional. Sabemos que fora de Galicia tamén hai entidades que están un pouco pendientes de saber cal é o traballo que estamos facendo, pero e unha vez que vimos que facendo esa búsqueda ou esa investigación da documentación secundaria non tiñamos referentes, bueno, fixemos unha adaptación como puidemos, co coñecemento que nos tiñamos, pero consideramos que o máis importante é agora o traballo de campo. Tamén moi complicado. Facer un traballo de campo presencial, é dicir, a nosa idea inicial era poder ter reunións, mesas de traballo, sobre todo con mulleres, para poder identificar en que casos nos sentimos víctimas de acoso sexual ou acoso por razón de sexo. Por que? Porque estamos falando dun sector concreto onde esas casuísticas tamén son moi concretas, e era necesario, e é moi necesario visibilizalas, non só para as mulleres, e isto tamén é fundamental, e isto é algo que nos pasa moi a miúdo, e é que en este tipo de, cando abordamos esta temática, o que temos diante son mulleres, e para nós é tan importante, o máis importante, ter aos homes, porque moitas veces, e o digo como muller, normalizamos determinados comportamentos que non deberíamos normalizar, e temos que revisarnos constantemente. Vale? E o digo porque son muller e me teño que revisar, e o facemos todas, entendo, con determinados comentarios que facemos, bueno, esas connotacións que pode haber aí, e ao final, bueno, todos somos fillos e fillas dun sistema patriarcal, e polo tanto normalizamos determinadas actitudes, comportamentos e comentarios que facemos. Vale, revisémolos. E para revisar, por que non revisar concretamente no sector das artes escénicas, cando se dan, como se dan, en que situación, e despois tamén tipificar a escala de gravidade. Cando consideramos que son leves, cando consideramos que son graves ou moi graves. Podemos partir dunha hipótese, vale? E habería unha hipótese de partida. Nós consideramos que realmente os casos máis habituais serán os casos de acoso por razón de sexo, xénero, vale? Aquí tamén hai un debate interno, no que non vou entrar, porque senón sí que nos imos de hora, pero pensamos que aí é onde van estar eses casos, e o que nos interesa saber tamén é eso, a escala de gravidade. Por que? Porque non tería sentido entrar nun procedimento formal que é tamén para o que sirve o protocolo, o sea, o máis importante do protocolo, como decía Patri, é esa vertiente de prevención, saber que existe un protocolo e coñecer o protocolo xa nos dá para pensar, joder, pois mira, nunca pensara que isto estaba tipificado como un acoso por razón de sexo, e o feito de telo xa sirve de prevención, e despois, sobre todo e principalmente, bueno, os protocolos sirven para saber que hai que facer.
que hai que facer cando son víctima directamente ou cando vexo, sei e coñezo que unha persoa, que unha muller é víctima de acoso sexual ou por razón de sexo. Na medida do posible, o gallá non tiveramos que entrar no protocolo para ter que denunciar, pero teño que saber que fago, si son víctima ou si sei dunha situación deste tipo. O feito de que teñamos un protocolo é vale, polo menos xa sei o que teño que facer. Pero insisto en que o máis importante é toda a prevención. É dicir, que si vemos, pois isto que se di tantas veces, non, rirnos dun chiste machista, pasar por alto algún comentario, bueno, na medida do posible, que non normalicemos esas situacións. Si as podemos evitar e si as podemos prever e previr, pois maravillosamente, porque non teremos que facer uso do protocolo e dos casos que sexan evidentes. Simplemente e por finalizar, vale? En que fase estamos? Compartimos o protocolo con persoas das asociacións que en principio son asociacións susceptibles de asinar este protocolo a nivel sectorial, Escena Galega, Asociación de Actrices e Actores, Plataforma Artes de Movimento e Tesgal. Vale, nos parecía tamén interesante ter aquí o sindicato de técnicos. Aberto aínda, por suposto, a outros asociacións que queiran asinar. De cada unha destas entidades hai unha persoa que é a que está revisando, coa que compartimos o protocolo para que fagan as achegas que consideren ao borrador. A idea é que estará aberto para facer achegas ata o 13 de xaneiro, isto, Diego, non o comentamos, pero xa o digo aquí, queda dito. Vale, mando un correo. Vale, estará aberto para que se fagan achegas ata o 13 de xaneiro, porque a idea é que o 13 de xaneiro fagamos unha posta en común. Vale, os apecharemos antes, facemos unha posta en común de todas as achegas que se fixeron e a idea sería que o 13 pechamos e o 17 facemos a posta en común. Cando este feita a posta en común con todas as achegas e demais, o que facemos sería xa deixalo listo para asinar. E hasta aquí non roubo máis tempo. Moitas gracias. Preguntas? Ai, bueno, perdón, sí, non sei se hai algunha pregunta. A xente pregunta algo, xa quere marchar. No, vengo nunha ronda de preguntas. Vale. Temos unha hora e media de xantar. Perfecto. Vale, gracias.